O presidente provincial Luís Menor participou hoxe na sinatura do protocolo de colaboración entre a Deputación de Ourense, a Consellería de Medio Rural e a Comunidade de Regantes Nova Limia para o desenvolvemento das actuacións inherentes ao proxecto de mellora do regadío das 42 captacións de augas subterráneas na Limia. A Xunta de Galicia e a Diputación nos decidimos que esa inversión estratégica absolutamente para a provincia e para Galicia, pero dende logo para a provincia de Ourense non se podía perder, e foi cando efectivamente chegamos a esas negociacións, a eses acordos en donde, como il di, se puxeron eses 12 millóns a razón de 8 millóns a Xunta de Galicia e 4 millóns a Deputación. A conselleira de Medio Rural explicou que este proxecto conta cun orzamento de case 36 millóns de euros máis IBE, do que a Comunidade de Regantes tiña que financiar o 20%, ademais do 21% do IBE da obra e outros custes adicionais. É un día esencial para unha comarca completa, para a comarca da Limia, porque se dá un paso moi importante en apoio a toda unha comarca na modernización dunha infraestructura que era necesaria e que é necesaria para seguir avanzando. Ademais, Amador Saborido, presidente da Comunidade de Regantes Nova Limia, puxo en valor o compromiso decidido. É un día mellor que hoxe, para lembrar a frase o valor da palabra. Esta frase hoxe cobra un significado especial, sobre todo para aqueles que dubidaban de que a Xunta de Galicia ou da Diputación de Ourense fosen manter a palabra dada.